Inicio dispar na primeira futgal para os clubes do Barbanza. Puebla, Esteirana, Unión e Baliño arrancan con vitoria, mentre que o Taragoña buscará o primeiro triunfo a semana que ven. A primeira futgal comeza repartindo alegría nos equipos do Barbanza. Dos cinco conxuntos da comarca, catro deles levaron os tres puntos e só un perdeu. O mellor resultado foi para a Unión, colleitou unha vitoria por 0-3 fora da casa, no feudo do Caldas. Os goles de Pablo Rodríguez, Javier Pouso e Ismael Cerqueiras deronlle o triunfo aos de asados. Outros dos candidatos ao ascenso este ano, o Puebla, conseguiu tamén a súa primeira vitoria. Óscar Fidalgo e Jonathan Zendón sentenciaron o partido na primeira parte. E Malia encaixaron o gol do campo Lameiro no 88, o campo da Alta viu como os locais levaron os tres puntos. A Sociedade Deportiva Baliño Cabo de Cruz desprazouse a Tapadrón para medirse ao Flavia. Iván Costas e Cristian Esono puxeron o 0-2 no marcador final para gañar o primeiro encontro do curso. A cara amarga deste grupo 5 da primeira futgal para o Barbanza viu no recén ascendido Taragoña, que perdeu fronte ao Arcade cun gol no minuto 83 fora deste grupo, desta vez no número 2, a Sociedade Deportiva Esteirana tivo que viaxar ata a golada, onde se adiantou no luminoso e mal de achegar a ir empatando, foron quen de levar os tres puntos a Esteiro.